Que mellor regalo que un bo libro para esta noite de Reis. De seguro que as súas majestades levarán os sacos cargados de aventuras que vivir a través da lectura. Achegámonos ata a libraría Ler da Pobra para coñecer os títulos preferidos para agasallar nestas datas. A Bonilla está sacando libros que xa están facendo un pouquiño historia, non? O sea, o libro dos bicos, bueno, todos os libros xenéricamente lle chamo así libro dos bicos, que son moi atractivos, pero vamos, como sempre, Oco, a distribuidora Oco e Calandraca son os que monopolizan un pouco todo o libro infantil. Despois hai Picarona, que eu estou na mentendo e estou moi contento porque estou vendendo a editorial Picarona, que son libros moi versátiles, non só en cuanto a idade, sino en cuanto a materias, e entonces me parecen libros moi interesantes, moi ilustrativos. Está moi ben, estou contento con esa editorial que tiven a tentar potenciar e creo que se está consolidando. Isto en canto aos nenos. Para os adultos seguen a triunfar os bestseller de Ken Follett ou a última novela de Arturo Pérez Reverte. O Ken Follett, obviamente, está vendendo moito, está vendendo moitísimo Arturo Pérez Reverte. Ese libro vai a cuajar seguramente moitísimo. E despois tamén está vendendo moito Manuel Loureiro con ese novo libro que sacou, que é La Puerta, que seguindo un pouco pola temática súa de sempre, de zombies e de intriga e todo o tinglado este. Calquera destas opcións ou das miles que se poden atopar entre estes estantes constitúen un acerto seguro á hora de agasallar os nosos co prazer da lectura, que se converteu nunha das mellores aliadas para as longas horas de confinamento que supuxo a pandemia. Nestas datas, o libro adquire a personalidade de refuxo, porque realmente é un acompañamento irresistible para situacións de barrene continuo que as persoas temos nestas circunstancias, non?